con frases tan célebres como María, no te subas a los balos, non me seas cabaloto, ou se te pusieras en la delanteira, non te marearías tanto. Así comezou a miña amizade, entre comillas, co primo do meu irmán Juan. De cativo emigrara para a cidade e xa tiña unha nova identidade. A veces falaba co primo así, como con aire de superioridade. Tamén se rebaixaba e falaba co meu outro veciño, Xosé. O pobre turista tiña que excusar ao seu primo Juan, o bruto, ignorante, infrahumano, en fin, o galleguiño de turno. Vivía na aldea, porque... non. Juan, o bruto, ignorante, infrahumano, Fácil un cacho. Pobriño. Él non había ido a la escuela e tenía mucha falta de ignorancia, que, en definitiva, para traer cuchos e becerros al mundo non le facía falta ninguna. Sin embargo, Xosé, que tamén era da aldea, ya che tiña máis nivel. Ya había ido al bar e hasta había hablado con Galloso. En fin, hache xente así. Como esta historia hai milleiros, los de la ciudad que vienen al rural a relaxarse e a tomar o sol. E algúns das aldeas que ainda son máis parvos e queren parecer dali, da fermosa cidade. Hai xente tamén que pensa que queda mellor unha beija con robles que con carballos, que é moito máis saboroso o bacon ca tociño, etc. Hai de todo e cada un pode elixir. Pode ser alguén importante, culto, que está co traxe da oficina ata para dormir, e, por suposto, hablando del castellano, ou ser unha persoa normal, mellor ou peor, pero co xinte polo seu e que por el perexa. Cada un pode elixir. Eu xa elixín. E vos?